Oficios. Pois eu, cando sexa grande, vou ser unha cociñeira de moita sona e vou preparar as mellores comidas do mundo. A ver, Rita, que a última vez que fixeches un simple ovo estrelado case echar da cociña. Ah! Oh! Que ten iso que ver con saber cociñar? O do ovo estrelado foi un accidente, máis nada. A parte, como decidín que vou ser a mellor cociñeira do mundo, vou ir ás mellores escolas de cociña que hai no país. O que ti diga, Rita. Mentres ti te convertes na mellor cociñera do mundo, eu voume facer soprano. So que? Unha soprano é unha cantante de ópera. Pero se ti non sabes nin o que é a ópera. Quen o dixo? Vouche demostralo ben que canto. O sole mío, o sole mío. Que eran eses berros tan feísimos? Parecía que alguén pedía socorro. Mumu, téñoche que confesar unha cousa. Ao primeiro pareceume que cantabas que metía medo, pero cando xa non daba oído nada de nada, empezou a soarme ben. Penso que tes futuro como cantante. Grazas, Rita. Sei que vou ser unha cantante superestrela. Mumu! Rita! Oístes eses berros estorrecedores? Eu non oín nada. E ti, Rita, tampouco oíches nada. Rita! Non me oís? Oíche os berros. Mumu, que lle pasa a Rita? Non che sei? Rita, non me oís? Anda, hola, Olga, que tal estás? Por que falas tan baixiño? Non sinto o que dis. Vas ter que falar máis alto. Polo visto, Rita quedou algo xorda. Igual foi por causa dos berros que oímos. Pois eu non me decatei. Estaba a cantar a ópera a Rita e non oín nada de nada. Que dis, Mumu? Ópera? Entón foches ti a que meteu eses berros. Como que eses berros? Era unha cantiga en do menor moi ben afinada. Mumu, non cantes outra vez diante de min. Pídocho por favor. Vexo que non sabes apreciar a miña arte. Ala, voume ensaiar ben lonxe daqui. Olga, cando sexa grande vou ser unha cociñeira famosa. Alégrocheme ben. Pero non fai falla que berres, que non soy xorda. Ola, amigas, que facedes? Mumu máis eu pensábamos que imos ser de grandes. Eu cociñeira e Mumu cantante de ópera. E ti, Milo, que queres ser cando sexas grande? Pois, eu sempre soñei con ser médico. Viaxar polo mundo curando a todos os que enferman. Aproveita para empezar con Rita, que quedou xorda por culpa dos berros que meteu Mumu. Xa estou ben, des que Mumu foi a ensaiar para outro sitio. Eu, cando sexa grande, quero ser detective. Vou investigar todo o que suceda no vale. Detective? Que idea máis boa. Podías investigar por que canta tan mal Mumu, por exemplo. Dubido que ese delito se poida resolver. Non entendo por que non lles gusta a miña fermosa voz. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Vou ensaiar moito e así hoxe pola tarde doulles un concerto que non van esquecer na vida. La, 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 la. Pía máis devagar, Talalo, que non entendo o que dis. Un concerto de Mumu, hoxe á tarde. Ah, que Mumu nos quere ofrecer un concerto de ópera. Que espanto! Non vou aturar ni medio minuto. Non é para tanto. Canta tan mal que en cuestión de segundos quedamos todos xordos como a pedras. Ten que haber unha maneira de escaparmos ao concerto. Hola, amigos, que facedes? Tesnos que axudar, Alfred. Verás, é que Mumu decidiu que vai ser cantante de ópera. E hoxe á tarde quere dar un concerto para todos nós. Pero a coitada canta tan mal que se nos vai facer insoportable. Pois, para min, que este problema ten un amaño ben doado. Amordazamoslle a boca para que non poida cantar. Pero, Alfred, como queres que lle fagamos iso? Mumu é amiga nosa. Se quere cantar, nós témolo que deixar cantar.
Aí falaches, Talalo. Claro que facemos iso. Hola, Mumu, que fas? Teño unha sorpresa preparada para vosoutros. Vou vos dar un concerto de ópera agora mesmo. Ai, que ben, un concerto. Pois nada, Mumu, seguro que o faz de maravilla. Sí, genial. Que nin se vos ocorra botar a correr. Que cousas tes, Mumu? Somos amigos e imos quedar aquí ata o final. Estades preparados?